Dentro do Plan Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés, un dos cursos que máis interés esperta é o de soldadura, e non é para menos, trátase dun sector cunha alta demanda de persoal cualificado e con numerosas saídas ao mercado laboral. As prácticas que fixemos foi en soldadura de electrodo revestido e soldadura MIG-MAG, que é unha gran demanda no sector da industria neste momento, que é o que máis están demandando. Dicir que en Censol están salindo todas as persoas que están facendo aquí as homologacións, están salindo todos con traballo. Censol, na zona industrial de Meaño, volveu a coller unha nova edición deste obradoiro. É un oficio tradicional con elevada inserción hoxe en día no mundo laboral. Animar a xuventude a que se siga anotando e se forme en estes oficios que, insisto, que ten moita inserción laboral. E agradecer, ao profesor Mariano que siga edición tras edición. Este venres clausurouse a que foi xa a quinta edición deste curso. Nela participaron 10 alumnos e alumnas. Bueno, pues la experiencia está siendo muy buena, muy grata, te da la posibilidad de hacer prácticas, de coger soltura y bien, muy buena experiencia. Animéme porque me gusta a soldadura. Coincideu aquí con un gran profesor, Mariano, é a oportunidade que nos dou a Mancomunidade do Salnés para facer este curso. Nunca se sabe o que che pode facer falta na vida. Na visita a estas instalacións, o presidente da Mancomunidade destacou o potencial desta formación. Tamén salientou que nas 5 edicións deste obradoiro xa se formaron nesta materia preto de 60 persoas. 60 alumnos que, parten sobre todo da base que a Mancomunidade vai vendo precisamente as necesidades que pode haber en cada un dos sectores. Neste caso, no sector industrial, pois hai unha demanda e hai unha importante demanda no que poden ser pois as soldaduras, non? O mundo das soldaduras, aos distintos tipos e formatos de soldaduras, non? Ademais, neste mes de abril estánse impartindo a través do Plan Integrado de Emprego da Mancomunidade varias accións formativas, entre elas impresión 3D multicore con inteligencia artificial, ciberseguridade, agricultura ecolóxica biointensiva e carpintería de Ribeira.